Ola, son Diego, teño 12 anos, estou en primeiro da ESO A e vou vos presentar este libro que se chama James y el melocotón gigante, de Roald Dahl. Trata sobre un rapaz que lle morren os pais de pequeno e está condenado a vivir coas súas malvadas tías. Sucédelle unha cousa moi estrana e despois crece un melocotón xigante no melocotoeiro do xardín e embarcase nunha aventura que coñece a uns insectos gigantes e ao final acaba a historia moi feliz. As tres razóns polas que vos recomendo este libro é porque é moi interesante, ten un pouco de ciencia ficción e é moi divertido.